da sesión anterior que é o 25 de xaneiro. A alegación a acta do 25 de xaneiro non hai. Procedemos a votación, votos en contra, abstención, votos a favor, aprobamos a unanimidade. Segundo punto da orde do día, nomeamento de xuíz de paz sustituto. Secretaria. ¿Alguna intervención? Buenos días. Igual que estamos na comisión informativa, que será en el caso que é necesario que o xuíz de paz sustituto teña un mérito específico, por menos a legislación non o recolle. Si consideramos que é bo e necesario aproveitar as cualificacións de todos aqueles aspirantes que se presentan a ocupar o cargo, e, por lo tanto, consideramos que, a pesar de que o resto das persoas que se postularon para ser membro como xuíz de paz non son vecinos de Mos, pero sí que teñen un currículum, por lo menos unha delas, moito mellor e que consideramos que é moito máis idóneo para o cargo o que se postula. Concretamente falamos de unha persoa, unha candidata que se chama María Aranzazu Díez Nogueira, que desconhecemos quen é, pero sí que ten unha formación específica e que hoxe en día sobre todo se require no que é no aspecto de mediación, conciliación, que consideramos que é moi importante e sobre todo idóneo para o cargo que se postula. Por ese motivo pedimos ou consideramos que esta debería ser a persona seleccionada para o cargo, porque non é necesario que ostente toda esta cualificación que consideramos sobradísima, pero sí que sería moi conveniente que alguén o seu currículo académico pois ao final ocupase o posto que dará servicio a todos os vecinos de Mos e sobre todo que en aspectos tan importantes que se refiren pois os problemas habituales dos vecinos, entre eles, incluso problemas familiares, incluso tamén falamos de problemas menores. Por ese único motivo, nos votaremos en contra da proposta feita polo equipo de goberno e solicitamos que se inclúa esta persona como candidata a ser sustituto de conciertos. Vamos a manter el noso favor, porque está como suel sustituto, hasta que sabemos, non hai ningún problema, como definiremos que desarrollaremos a crisis. Gracias. María. Non mantemos o noso favor, porque vamos a ser unha figura que non ten prácticamente ningún tipo de poder. Prácticamente ningún, vamos. Entón, tal como se falou máis de unha vez, o que nos interesa tamén enfocar na unidade, a persona que está moi preparada, na xoven, queremos que traballe pronto, que nos vamos a ir alargando aos procesos, pero sendo cargo que tampouco ficar moito máis e que se continúa a persona que está. Moitas gracias. Bueno, pois vamos a proceder á votación. Desde logo nos temos claro que tanto o xuíz de paz como o sustituto, mentras eles queran seguir sendo serán, tienen a confianza deste goberno, veixo que a maioría da corporación, porque son personas con unha edade, pois creo que moi apropiada para o que se trata, ¿no? Que é un papel de conciliación, de intervir entre as partes a veces para que as cousas non continúen no resultado. Creo que non hai que ter carreira de dereito, non moito menos, todos o sabemos, sino que hai que ter outras cualidades que tanto Miguel Giralde, que neste caso como Evaristo Concedo, que é o seu titular, as cumplen perfectamente. Son veciños do Concello, apreciados por todos, creo que iso é máis importante. Desde logo vou a defender sempre primeiro o veciño de Mos que un de fora, porque ao final se trata de asuntos da localidade, de cuestións menores que non trascenden o que é o xulgado de instrucción, como xa antes falaríamos de outras cousas. Procedemos entón a votación. Votos en contra,
Gañamos abstencións, abstense a señora Xiraldez por relacións en relación de parentesco, e votos a favor. Partido Socialista, BNG, Partido Popular, queda aprobado por maioría. Pasamos ao terceiro punto da orde do día, que é a aprobación do expediente administrativo de cláusulas administrativas particulares sobre o dereito de superficie da parcela municipal industrial de Monte Facuña. Secretaria. Intervencións. Nos, neste asunto, estuvemos revisando todo o que son os pliegos dos criterios de adjudicación. Bueno, sobre todo despois, na última semana, de comprobar, de enterarnos de que esta parcela había sido subarrendada irregularmente por o anterior concesionario, pois entendemos que antes de sacar a adjudicación o dereito de superficie se deberían revisar os criterios de adjudicación. Por que digo isto? Digo porque se temos en conta a superficie tanto da parcela como da edificación, a superficie son uns 9.514 metros cuadrados, a superficie de edificación 2.729, o precio de metro cuadrado da edificación sale a 0,25 euros metro cuadrado. Isto ven a ser casi un 10% do valor de mercado. Está claro que o Concello non vai a sacar esta parcela por o precio de mercado, porque influyen outros factores, como é o emprego, a edificación que pode facer a empresa encima da parcela, pero sí que está claro que con estes precios o que se está regalando o terreno municipal. Tanto é así que a anterior empresa colleu, a subarrendou, e unha segunda empresa pois estuvo disposta a pagar unha cantidade maior para facer uso desa parcela, pois se estaba interesada en pagar unha cantidade maior era porque realmente o precio seguía sendo moi económico. Entón, entendemos que se debe revisar os criterios de adjudicación, porque o que se está facendo con isto é regalar o patrimonio municipal. Desde logo nos vamos a opor a que se saque a concesión pois a parcela que se recaude o máximo posible por patrimonio municipal, pero sí que consideramos que os criterios de adjudicación, sobre todo os criterios económicos, non se ajustan ou non se, consideramos que non se ajustan aqueles precios que deberían salir a licitación. Por iso solicitamos que antes de sacar a licitación esta parcela se revisen esos precios e se aumenten, porque consideramos que isto prácticamente é un regalo dilapidar o patrimonio municipal. Además, esa concesión está feita por que se plantexa por 50 anos, consideramos que é excesivo, porque ainda que a empresa que finalmente resulte concesionaria, ainda que leva a cabo obras de construcción, entendemos que esas obras de construcción se poden comenzar perfectamente en un plazo inferior, así por lo menos prevé a normativa, que sea un plazo de 30 anos. 50 anos nos parece toda unha vida, nos parece excesivo para que se adjudique unha parcela municipal, sobre todo por este precio que é ridículo, porque vai en detrimento de todos os vecinos de Mos. Gracias. Partido Socialista. Bueno, pois o Partido Socialista, como non, seguindo o que se expuso xa na comisión, en principio temos que defender a parcela hasta que algún vez non la quite, pero o noso deber entendemos que é defender o patrimonio municipal. Entonces, efectivamente, que temos que mirar cando vas a outra adjudicación que sea nas mellores condicións, por supuesto, non podemos pensar outra cosa, pero sí, vigilalo especialmente que non nos fagan negocio como fixeron con esta, subcontratando a un segundo. E despois encima de dicindo que non sabían, non, esa é mentira. Tiñan que saberlo, se non sabían, pois é igual. O incumplimiento da lei, o desconocimiento da lei non asume do seu cumprimento. Entonces, a nosa situación, a nosa posición vai seguir sendo a mesma, defendela, tratar de na nova adjudicación sacar o máximo rendimiento e, por suposto, unha vigilancia extrema para que non nos volvan a facer algo parecido.
o dos 50 anos é unha norma que está aí, que no seu día aprobaron, entonces que nos parece excesiva, pues por supuesto, pero bueno, é a que hai, é a que temos para cumplir. Gracias. Mira. Tal como votamos na comisión, estamos en contra desta legislación, simplemente na base principal, non pliego de posición. Se lo dixemos, e vamos a insistir. Parece, non estamos de acordo en varios puntos da prueba de Xerais, por lo tanto, todo o que derive de eso, estamos en contra. Os 50 non son 50 anos, son 50 máis 25. O sea, que son 75 anos no momento dado que pode estar eso en poder dunha empresa. Ninguén dice de non defender o patrimonio municipal, obviamente, si no estaríamos incurriendo en un delito. Sinceramente, lo que decimos es que solo hay que esperar a que si hay edificio que ponemos que se salga ahora. Nosotros creemos que eso, lo que hemos dicho, forma parte de ese lote de edificio. No pasa nada, esperar unos meses. Además, hay una empresa ahí dentro, no la podemos votar, o sea que todo esto sería más tiempo. Básicamente, remitimos lo que dicen 50 más 25, eso es una auténtica barbaridad. Vale, tiene a palabra o voceiro da Acción Popular. Bueno, como ben dixemos na comisión, este grupo de goberno vai sacar adiante a licitación desta parcela porque defendemos 5 puntos fundamentales. O primeiro é intentar que o máximo número de empresas se implanten no noso concello, o cal conseguimos grandes investimentos e temos que veñan máis explotacións industriais e comerciais. Intentar fomentar o emprego e o desenvolvemento do noso concello e rentabilizar ao máximo, sobre todo, as parcelas que temos de titularidade municipal, no cal repercute na obtención de recursos para nosas arcas, o cal, ao final, vai repercutir en todos os veciños e vecinas. E, sobre todo, a defensa do tranza do noso patrimonio. Contestándolle ao portavoz do BNG, decir que iso, con respecto ao edificio que vostede mencionou, está recorrido xa nos pregos, como se fixo na anterior licitación, donde dice claramente que a causa de resolución por modificación da titularidade será a causa de resolución do presente contrato a perda da condición de titularidade da mesma por parte deste Concello, o cal tampouco se lle vai exigir ninguna contraprestación económica, o cal queda recollido que as empresas todas que se presenten saben perfectamente que se van a presentar e van a aceptar este prego con estas condiciones, o cal está de sobra recollido. E volvemos a repetir o que se fixo na anterior parcela que se adjudicou, onde estaba anteriormente Cepsa, e volvemos a decir o mismo, que non vamos a seguir defendendo este patrimonio. Non podemos estar, nin podemos levar as nosas accións pensando no que pode pasar, si vai ser dentro do litigio, vai ser favorable ou desfavorable, niso non vamos a pensar. Entonces, vamos a levar adiante. Anuncio tamén que na comisión se falou da empresa que neste caso está ocupando, que non é a empresa adjudicataria, mediante un contrato privado que fixeron eles. Indico que hai un informe da secretaria onde dice que legalmente non se pode facer ningún contrato con esta empresa, con a anterior, porque finalizou a concesión no mes de xaneiro. Entonces, o que se vai comunicar a empresa que está neste momento ocupando esa parcela vai ser comunicar que ten que desarrollarla o antes posible. Entonces, ni se vai facer ningún contrato de arrendamento, ni su arrendo, ni nada disto. Entonces, ten que desarrollar esa parcela. Decir que os membros de Gañamos, a verdade é que vostedes están sempre buscando excusas, porque se era na parcela de Cepsa, porque había un litigio. Ahora nesta, si os pregos, son os precios e demais. Vamos a ver, os precios non se establece o goberno, establecen os técnicos. Hai os criterios de valoración onde establecen os técnicos. Aquí ninguén fai negocio, aquí hai un contrato privado que firmaron, que é mal feito porque non se comunicou ao Concello, non tiñamos constancia, pero o precio é exactamente o mismo polo que saliu a concesión. O sea, esta empresa non fixo negocio ningún, simplemente sacou o mismo precio que le estaban pagando ese canon manual. Entonces, eu digolle, a ver, ustedes están defendendo o patrimonio, están defendendo, porque ao final o que buscan sempre, si é primeiro por litigio, si agora por culpa dos pregos e dos precios e tal, intentar sempre retrasar a fin deste goberno. Entonces, decir que os precios están acordados polos técnicos, o que eles consideran que realmente se debe sacar a concurso por maioría, que se algo hai que revisar se fará no seu momento, pero neste momento van a aplicar os pregos que están neste momento en vigor e así se vai sacar adiante.
Ben, procedemos a votación. Sí, Miguel. A mellor serían ruegos, pero bueno, na comisión falamos de que se iba a tener que mirar a ver que había un punto nos pliegos xerais onde podíamos controlar os barrendos que había nesa parcela, ¿no? Falarse de saber si había un punto dentro dos pliegos onde podíamos, non para este caso, non para futuros casos, mirar, e se non, pues facer un punto implementado dentro dos pliegos. Pero bueno, se non se enviou, pues mirar. Aí onde se podemos ir a investigar. Hai un punto donde dice que realmente se comete unha legalidade por parte da empresa, neste caso que se licite a parcela, pois é objeto de rescisión do contrato. Sí, no, pero que podamos nos ir a investigar ali, digamos, que podamos facer un... Os técnicos dicen que investigar podes ir a investigar en calquer momento. Entonces, si realmente en calquer momento se detecta que hai unha actividade que non ten nada que ver co que se adjudicou inicialmente, pues realmente é obxecto de rescisión de contrato. Vale? Entonces, eso está resolvido. Muy bien. Votamos entonces. ¿Votos en contra? Sí, Bueno, pida la palabra. sí, pida la palabra. En réplica ao que me acaba de contestar o voceiro do Partido Popular, neste caso, non estamos, por suposto, en contra de que o Concello recaude como consecuencia da concesión dunha parcela municipal, desde logo que non. O que estamos en contra de que se regale o patrimonio público, que é o que se está facendo aquí. Porque a precios de mercado, que anda a de 2 ou 3 euros metro cuadrado a parcela, metro cuadrado de superficie construída, aquí sale a 0,25 céntimos. É o que é máis grave, sin contar o resto da parcela. É dicir, estamos falando de que a maiores habería uns 7.000 metros de parcela de superficie que xa non entrarían neste. O que pedimos é que os criterios de adjudicación se ajusten os precios non de mercado, pero sí que o Concello teña o maior rendimento posible. Desta maneira, usted fai alusión a un contrato privado entre dúas empresas. Ese contrato privado recolle os precios que non teñen por que ser os precios reales, pode haber dinheiro por detrás, e non temos por que saber que o precio de subarrendo se corresponde ao precio da concesión. Probablemente non se xa así. Se iso fose certo, que a empresa non interesase obter beneficio, hubiera pedido a parcela directamente ao Concello. Por que a subarrenda? A subarrenda é porque ten un beneficio económico. Pois contra iso estamos en contra. É dicir, queremos que aquela empresa que explote o patrimonio municipal a explote porque lle interesa crear postos de traballo e levar adiante unha actividade productiva. Non para facer negocio co patrimonio municipal, para facer negocio co patrimonio municipal xa están os veciños do Concello de Mos, que son os propietarios dese patrimonio municipal. Nos somos os obligados e os que temos estamos na obligación de garantir que non se faga negocio co Concello de Mos se non é para repercutir en beneficio dos propios veciños. Únicamente, o que pedimos é que se comproben e se adapten os criterios de adjudicación por un precio razonable. Sí que queremos que se debería incluir de maneira específica unha revisión, unha comprobación, que a comprobación é que se cumplen os criterios de adjudicación que se fixese cada 3 anos, por exemplo, e para comprobar que realmente están contratados o número de traballadores que se recollen nos pliegos de contratación, que se levan adiante as obras que se decían que se iban o que se dice que se van a edificar, que realmente esa contratación non sirva simplemente como un brindis ao sol para que a empresa que se postula nese dereito e finalmente que o que se ha adjudicado sexa o mesmo. Yo voy a acabar el voceiro, pero antes quería decir algo, Miguel. A verdad que me alegro que no pleno de hoxe poña vostede a bandeira de defender o patrimonio municipal, porque hai un pleno que vostede viña aquí a defender a Comunidade de Montes de Carleiva. Sí. Mire, se para o favor, eu non te interrumpí, así que vostede non me interrumpa. Non me interrumpa porque se non te retiro a palabra. Non me interrumpa que eu escoitei con todo o respeto. Se non lle gusta o que estou dicindo, ten que aguantarse. A veces non me gusta o que vostede dice, eu teño que escoitalo con todo o respeto. Mire, vostede hai un pleno que digo aquí a decirnos que efectivamente había unha parcela aí arriba que non tiñamos que sacar a concurso porque estaba
sendo reclamada pola Comunidade de Montes de Carreira. Aquí sí que hai outros partidos, como que está ao lado seu, que sí defendeu sempre o patrimonio municipal. E, por suposto, o goberno. Vostedes non. Vostedes, según como sea, poñen unha camiseta. Ahora interesa poñer a camiseta da comunidade, ahora interesa poñer a camiseta do patrimonio municipal. Sí, sí, sí. Pero mire, é que creo que os que veñen ao pleno, os vecinos que veñen ao pleno, suelen ser sempre os mismos. Entón, son testigos do que aquí pasa. Por suposto, a parte da corporación. Entón, hai un pleno exactamente que adjudicamos a CEPSA, perdón, a parcela de CEPSA, a unha empresa, que vostedes dixeron que non, porque a Comunidade de Montes nos estaba reclamando esa parcela e, por tanto, non teníamos que adjudicarla a nadie. E ahora ven aquí a decirnos que co patrimonio municipal que ten que facer negocio do Concello e que ten que defender o patrimonio municipal do Concello. Bueno, pois me alegro, pero dígao sempre, dígao sempre porque é a súa obligación desde o momento que vostede cunha acta que lle deron os vecinos prometeu aquí o cargo de concelleiro. Dígao sempre. Ten a palabra vostede. Bueno, eu simplemente salientar pois que, vamos a ver, que vostedes veñan aquí a facer de técnicos que falen de valoracións, que falen de causas ocultas, de diñeiro en B. Home, vamos a ver, nós a verdade non temos esa capacidade que teñen vostedes de investigadores, de técnicos que teñen, porque a verdade é que é sorprendente, porque xa fixeron durante o fin de semana unha valoración acerca do xuiz de paz, xa vostedes sacaron os méritos, os técnicos aquí non contan para nada, agora están dicindo que a valoración se un precio de mercado, se un precio tal, ese será o precio de mercado que terá na súa valoración a Comunidade de Montes, pero o Concello ten uns técnicos que son os que evalúan e son os que consideran o precio que hai que sacar. De todas formas, volvo a decir o mismo, que aquí este Concello está defendendo o patrimonio e ao mesmo tempo intenta fomentar a creación de industria e de posto de traballo no noso Concello, o cal xenera riqueza. E detrás esa riqueza tamén para que as empresas se implanten, pois tamén hai que facerlle e darlle facilidades. E coller unha empresa que realmente a mellor vaya a facer unha grande inversión que vaya realmente a crear unha industria, un comercio importante aí, pois hai que facilitarlle as cousas, non hai que coller e aquí o ayuntamiento que sea pois, unha inmobiliaria que este especulando cos terreos. Aquí, como ben lle digo, son as valoracións que fan os técnicos dentro da legalidade, está aí a secretaria que pode avalalo e nós non regimos por isto. Non fai a valoración, non fai concelleiro, non a fai a alcaldesa, non a fai o concelleiro de Economía, xa o fan os técnicos. E se saca, según o criterio, o informe dos técnicos, nada máis. Eu non estou ahora si os contratos pagan diñeiro en B, non pagan diñeiro en B, se hai especulación ou non hai. Ese control e o que ali se saque a licitación e as empresas o que aí presenten, están os técnicos para evaluarlo e para fazer o seguimento. Moitas gracias. Procedemos á votación deste punto número 3. Votos e votos en contra. BNG gañamos, abstencións, votos a favor, Partido Socialista, Partido Popular, queda aprobado por maioría. Cuarto punto da orde do día, proposta de aprobación se procede da liquidación do Plan Cultural 2015. Secretaria. Alguna intervención? Non podemos dar o voto afirmativo porque non se cumpliron as bases, claramente, hubo adecuacións que, digamos, que non podemos dar apoio definitivo por eso. En Geraldo, non podemos manter, pero non se cumplen as bases exactamente como son, non podemos dar o voto afirmativo. Gracias. Conselleira de Cultura.
Vamos a ver, señor Peitiño, non hai que ser retrasado, es que as actuacións todos os anos son ata 31 de decembro. Por mes de xaneiro, as asociacións presentan toda a documentación, teñen os técnicos revisar que esas actuacións sairán no feito, e para esa presión sempre en febreiro. Nunca se retrasan os pagos, sempre se pagan máis vencido. Sempre que se contempla no orzamento do ano 16, do ano 15, a partida do ano anterior, porque as asociacións son as primeiras que piden ao Concello que lle dé tempo para justificar. Por lo tanto que vostedes falan de ir en dirección co pueblo, pois, oiga, tómese o consello de que escoita as asociacións. Entonces, o que deberían de saber é que as asociacións culturais de Mos son as primeiras que le piden ao goberno, hoxe do PP, ayer do PSOE, o goberno lle piden pois esta fórmula. Entonces, como lo vamos a hacer así se non le piden? Ademais, tamén tiene que añadir que estamos pagando en tiempo y forma, o sea, pagar en febreiro, Nunca se pagou tan rápido. llevamos 3 anos pagando en febreiro e as asociacións están encantadas. Había anos que se pagaba moito máis tarde. Bueno, porque tamén elas eran retardadas a hora de presentar as justificacións, Pero ahora recollemos os motivos, e nós o que dicimos desde hai uns anos é que nos comprometíamos a facer o pago rápido, pero que tamén tiñan que ser, desde que pasaba o fin de ano, tiñan que ser áxiles en presentar a documentación, porque non deberíamos estar pagando o plan cultural como se chegou a pagar aquí no mes de agosto do ano seguinte, non? Así que esta é unha práctica habitual por comodidade delas, non do Concello. Estuve con a partida do sábado, co presuposto deste ano, sempre se paga a ano vencido. Pero xa se contempla así, Antino. É dicir, todos os anos Aparece o plan cultural, aparece o plan cultural, que é o plan cultural do ano pasado. Claro, claro. A ver, vamos a ver. Roberto, mire, o que ten que facer vostede é enterarse un pouco, porque xa son horas que fai 8 meses que tomaron posesión. Fale cos asociacións e pregúntenlle como é que se fan estes recoñecementos extrajudiciais. Pois porque o recoñecemento extrajudicial non é unha figura para levar o goberno xulgado, é unha figura que aparece nas bases de réxime local para precisamente corregir ese tipo de cousas que é a práctica habitual dos concellos. Entón, as asociacións culturais non son capaces de cobrar no propio ano a súa subvención porque teñen hasta o 31 de decembro para justificar. É incongruente, ademais. Por lo tanto, o interventor máis a Consellería de Cultura todos os anos o que fan é poñer unha partida no orzamento para o plan cultural. Todos os anos aparece unha partida para o plan cultural, é dicir, co orzamento do 15 se pagou do 14, co orzamento do 16 se pagou do 15, pero que creo que calquera persona pode entender que se tú tes hasta 31 de decembro para justificar unha actuación, No, para actuar. para justificar unha actuación, é dicir, para ser unha dese número de actuacións que tes que poñer o plan cultural. A ver, que é sentido común, Roberto. Pero en todo caso, vaya vostede a preguntar as asociacións, isto está máis que debatido. Bueno, moi ben. No estoy diciendo que realmente se tiene que explicar que puede hacerlo. En 2016, o Parlamento Constitucional establece 20.000 euros para el plan cultural. Pues si está ese presupuesto normal, y ese presupuesto va a pagar los 2015. No hay que hacer un procedimiento judicial para pagar ese plan cultural. A ver, no estamos explicando, estamos explicando el tema de ejecutar un plan de un procedimiento judicial que hay para pagar el plan cultural. No estamos diciendo 2015 o 2016. Ben, ahora no máis. Ahora mismo no hay orçamento establecido en el orçamento de 2016 para el plan cultural de 20.000 euros. Y ese plan cultural se paga en 2015. Para 2016 se paga en 2017. Moi ben, vamos a proceder á votación. Votos en contra, abstencións, gañamos, votos a favor, Partido Socialista, Denegar, Partido Popular. Abstención, gañamos e Denegar. Pasamos ao quinto punto da orde do día, que é a modificación da ordenanza de estacionamento limitado da zona azul. Estoy examinando o asunto favorablemente por unanimidade na comisión. Intervencións. Estamos a favor porque lo único que se incluye facilitados de prometer unha hora e media máis estamos a favor toda vez que xa algo que prácticamente non é de concellos simplemente a aprobación toda vez que esas tarifas proceden
apuntándonos en preguntas, comunicacións. Ben, quería comunicar unha serie de cuestións que desde finales de ano para aquí no ocurrido, vamos, por poner un pouco a corporación ao día, non? Primeiro, os edificios municipais pois están sufrindo desde hai uns anos unha serie de deterioros. Entón, bueno, pues estamos tratando, temos un proxecto de multiusos, outro do Pabellón Óscar Pereiro, outro do que é a Casa Agraria, a antiga Cámara Agraria de Urbanismo, e outro do CDL, que, bueno, pues entre uns e outro estamos a falar cerca de 300.000 euros que fan falta para a refacción destes edificios públicos que son de un uso pues, prioritario, porque se utilizan todos os días. Entón, quería decirles que pues, entre unha serie de subvencións que salieron da Xunta máis a orden das ayudas da Diputación, vamos a tratar, tamén con fondos propios que estamos a facer co urbanismo, vamos a tratar de reparar estes edificios que son uns daños bastante graves bueno, que non permiten o uso normal, ¿no?, das instalacións. Decirles tamén que vamos a tramitar coa Consellería de Facenda a compra da Cámara Agraria, da antiga Cámara Agraria, ou ese edificio de urbanismo e de bienestar social. Bueno, pues non hai cesión posible porque non se fixo con ningún concello, nós non vamos a hacer unha excepción, entón vamos a facer a compra, porque senón tampouco podemos pedir nunca subvencións para esas reparacións, nin para nada, porque non é patrimonio municipal, e o Conselleiro de Facenda me está tratando de facer unha valoración o máis baixa posible para esa compra e que se paga pues, en 10 ou en 20 anos. De forma que os fondos de cooperación local que nos transfire a Xunta todos os anos, pues, se facemos un convenio a 20 anos, unha cuestión así, pues é unha cantidade moi pequeniña a que nos retiran todos os anos, e entón, desa forma podemos adquirir esa propiedade que é necesaria. O fío desto, pues tamén decirles que saben que o multiusos require un aparcadoiro. Levamos, bueno, pois tempo xa utilizando, creo que cerca de 15 anos, pero a verdade é que cada vez hai máis personas utilizando este edificio, cada vez se utiliza máis o fin de semana. Entón, ante a posibilidade de poder, humanizar toda esta zona, pois se falamos da Comunidade de Montes de Teros para poder adquirir eses terrenos. Creo que todos son conscientes de que é unha zona educacional, tanto polo instituto, polo colexio, polo propio multiusos, polo parque de Galí. Entón, a Comunidade de Montes accedeu a poder facer unha venta deses metros que estamos a falar, creo que ao redor de 20 e pico mil euros, e tamén vamos a acordar con eles pois, o pago en unha serie de anualidades que serán a partir do ano que ven en 4 ou 5 anualidades. Con esta adquisición pois, poderemos facer toda esa humanización, como les decía, da zona das Pozas. Seguindo un pouco o que les estaba falando, pois, aparte de eso, do humanismo e do CDL, metemos un multiusos e metemos o Pabellón Óscar Pereiro, que creo que non me queda ningún edificio máis, non? Entre a Diputación, a Xunta de Galicia e os fondos do Concello. Decirles tamén que estamos preparando proxectos de arreglo de camiños rurales a través dunha orde que saliu da Consellería de Medio Rural no valor de 60.000 euros, e decirles tamén que había un proxecto da Casa Rectoral, da Casa Rectoral, do que era a urbanización traseira da Casa Consistorial e a sostenibilidade das terras. Cando se fixo unha cesión co Obispado, era unha cláusula de que o Concello tiña a obligación de urbanizar todo aquel espacio, non por bonito que quedase, sino porque había peligro de derrumbe en toda aquela terra, porque hai unha mina na parte de abaixo. Había un proxecto de Manuel Toucedo do ano 2009 que finalmente pois, foi quedando, pero que a Consellería de Medio Ambiente, a través do Plan Urbe, non lo asumiu. Están agora pois, ponendo en marcha a contratación desa obra, que ascende a 330.000 euros para toda esa zona entre o que é o centro de día e a parte de atrás do Concello. Tamén temos unha subvención da Xunta de Galicia para seguir mellorando o Parque de Sanguiñeda, a fase de parque de auga. Decirles que o trámite da escola infantil vai como estaba previsto, están pois, unha reunión técnica outro día no Concello, e, bueno, pues que todo vai como se falaba, ¿no? O proxecto ascende a 800.000 euros, se non me equivoco, e estamos tratando
de que o Concello non poña máis que o importe do proxecto, que xa está asumido pola nosa parte. Vamos a ver se iso é posible, porque non suele ser algo normal, sino que o Concello ten que poñer o 20%. Bueno, pues estamos intentando que se quede solo no proxecto, pero de non ser así, pues tendríamos que poñer unha cantidade que tamén nos daríamos máis anualidades para facer. Pero que, bueno, que vai todo como estaba previsto a escola infantil. Decirles que habrán visto na prensa, pero comunico tamén aquí, que por fin o Concello de Vigo acepta entrar no transporte metropolitano, que por lo tanto es un paso importantísimo tanto para a futura área como para o propio transporte metropolitano. E a colación desto, os digo que está a punto de publicarse no DOGA o transporte urbano de Mos, que se falou cos coceiros, que son as dúas líneas azul e a verde, e que espero que en este próximo mes este publicado. E para terminar, pois vou facer unha comunicación en nombre de todo o goberno, que le vamos a comunicar ao grupo de Gañamos que a partir de hoxe rompemos a nosa relación institucional con ustedes. Desde logo que en esta casa hubo sempre un respeto, e o dixen creo que ao principio da legislatura, que pedía que a corporación fose respetuosa como foi hasta ahora. Aquí nos temas de interés, como foi o plan xeral, como foron outros moitos, porque ahora non os lembro, pero outros moitos, teño que agradecer o apoio da corporación, a má entendida da corporación, e teño que reconocer que entre os grupos do BNG, do Partido Socialista, do Partido Popular, hubo un trato, vamos, que eu presumía incluso de eso, ¿no? De que o respeto máximo, un trato cordial sempre, que teñamos o noso debate no pleno de normal, pero tamén cando salimos para fora, pois había unha relación creo que como ten que ser, ¿no? Unha relación boa. Nunca, jamás, hubo un insulto entre nós. Nunca. Nunca hubo un insulto. E agora resulta que o insulto por parte de vostedes é constantemente hacia este grupo de concelleros e concelleiras. Sí. Que vostedes non o digan na cara non significa que vostedes non o digan nas redes. Para mí é o mismo. Entonces, nós non queremos ter ningún trato con un grupo que dice, quero que conste en acta, que o equipo de goberno municipal ten prácticas mafiosas, prácticas corruptas e prácticas clientelares. Non vamos a ter ningún tipo de relación con un grupo que dice que nos chama que non somos transparentes, porque temos moito que esconder, que cando perdamos o poder, como en Valencia, Baleares e Madrid, xa se descubrirá a nosa podredumbre. Señor Troitiño, señor Miguel, señor Roberto, señora Aurora, a partir de hoxe, que sepan vostedes que o trato que teñan co equipo de goberno con esta alcaldesa será prácticamente inexistente, o mínimo que demarque a lei. E pasamos a mocións. Primeira, moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre o Día Internacional das Mulleres Traballadoras. Unha palabra a voceira, neste caso de Igualdade. Bueno, con motivo da conmemoración do 8 de marzo, solicitamos ao Pleno os seguintes acordos. Un instar ao Goberno do Estado a que neste ano 2016 elabore un plan estratégico contra a discriminación salarial entre mulleres e homens co fin de identificar e erradicar a injusta e injustificable brecha salarial. 2. Instar os concellos de Galicia a elaboración e desenvolvemento de plans de igualdade e a impulsar a transversalidade de xénero no eido local, de xeito que se garantín políticas públicas das que mulleres e homens se beneficien de forma equivalente, contribuindo ao progreso e benestar da sociedade galega. Punto 3. Instar ao Goberno do Estado e ao Goberno da Xunta de Galicia a que leven a cabo programas de apoio empresarial a mulleres co objetivo de fomentar o autoemprendemento, o emprendemento definitivo e feminino. Así mesmo, instamos ao Goberno Central e a Xunta de Galicia a que lideren o impulso de políticas e servicios de prevención de violencia de xénero e apoio ás mulleres que as sofren. E, por último, instar as institucións, o Goberno da Xunta de Galicia e o Goberno Central a aprobar nos eidos laborais, judiciais e sociais as leis que sexan necesarias para garantir o cumprimento de todos estes acordos anteriores. Creo que había aquí que quería engadir algo, ¿no? Me dixo Sara. Aceptamos a súa enmenda. Nosotros decimos por lo primeiro punto
son instar ao Goberno do Estado a que neste ano 2016 elabore un plan estratégico, cambiaríamos o plan estratégico por unha lei contra a discriminación. Antes do plan, poñer unha lei contra a discriminación salarial, que só os que cambiar iso, o plan estratégico a lei. Sí, bueno, que pasa, como pusimos abaixo, no último pusimos a Xunta de Galicia elabore todas as leis necesarias para cumprir os anteriores puntos. Entón, se recollería un pouco iso, non? No último. As leis que se sean necesarias para garantir o cumprimento dos anteriores acordos. Que te parece? Sería o mismo, non? No punto 2, donde pon instar aos concellos de Galicia, nos podríamos instar a todas as administracións públicas. Vale? Só ese cambio. No punto 4, pon así mesmo instar aos gobernos central e a Xunta de Galicia que lideren o impulso de políticas e servizos de prevención da violencia de xénero e apoio ás mulleres que sofren. Nos pondríamos aumentando os orzamentos para a igualdade e ponendo en marcha de inmediato campañas de sensibilización para toda a ciudadanía galega contra a violencia de xénero que trata de mulleres con fins de explotación sexual. No punto 5, onde por último instar as institucións, o Goberno da Xunta de Galicia e o Goberno central a aprobar nos eidos laboral, judicial e social as leis que sexan necesarias para garantir o cumprimento de todos estes acordos. E aí aumentaríamos implementando e desenrolando durante o presente ano 2016 todo contemplado na Lei Estatal de Autonomía contra a Violencia de Xénero. Vale, vamos as emendas. Algunha intervención máis? Sí. El grupo de Cañamos propón instar ao pleno os siguientes acordos. Queremos a eliminación e a condena do machismo en todas as actuacións e exercicios de competencia municipal, na actividade cultural e na organización de festexos no concello. Medidas de promoción de igualdade destinada a toda a ciudadanía, obradoiros, formación, difusión escrita, etc., tendo como objetivo prioritario que o feminismo chegue a todos os usuarios do centro de traballo de nós. Ampliación dos recursos persoais e materiais para combater o machismo neste concello, aumentando as partidas destinadas á prevención e atención xurídica, social e psicolóxica das vítimas de violencia machista. Atención especial ás mulleres con discriminación múltiple e outros colectivos agredidos pola violencia machista, como persoas con diversidade sexual, migrantes, con diversidade funcional en situación de desempleo ou dependentes, e non incorrer na discriminación múltiple nos procesos de atención. Incremento dos servicios públicos de cuidados, garderías, centros de día. E tamén instar ao Goberno e a Xunta medidas reais de conciliación laboral e familiar. Solicitamos a derogación da reforma laboral, xa que carece de medidas activas de conciliación familiar, brecha salarial, teito de cristal e outras injusticias parecidas polas mulleres traballadoras e demandantes de emprego. Que a loita contra o terrorismo machista sea unha cuestión de Estado. Que a prevención sea unha política prioritaria, que inclúa un sistema coeducativo en todos os ciclos. A formación específica para todo o persoal, profesional que interveñen nos procesos, vos medios de comunicación e a produción cultural e a sociedade civil na loita ás violencias machistas. Que a loita e os recursos incluyan tanto a violencia que exerce a parella ou exparella como as agresións sexuais ou acoso sexual no ámbito laboral e trata con fins de explotación sexual laboral as mulleres, as meniñas e todas as violencias machistas. Isto gustaría se nos incluía. Sí. Vamos a ver agora a mí, o que me parece de broma, como partidario. Alguna intervención máis? Vamos a ver, dice vostede que cita na súa moción que a parte de maquinaria está parado na Diputación e que os obreros prácticamente están cruzados. Bueno, non nos consta, porque así paramos con
concellos que forman parte da provincia de Pontevedra. É que sí que é certo que están solicitando máis recursos dos que teñen. O que eu quería preguntar é, por exemplo, se na cartera de Luis Ramos as aceras faltan ahora ou xa faltaban hai 6 meses ou un ano, e se está sin pintar ahora porque de repente se borrou, ou se estaba sin pintar desde hai 6 meses, un ano, 2 anos. O que temos claro é que a Diputación aquí ven xusto antes do período electoral. Ahora, pasarlle a rentabilidade política o partido de turno que goberna. Nós, o que queremos é que, por suposto, se pagan cargo das súas infraestructuras, que son a súa competencia, e que resolvamos os problemas do vecino de nós. Imagino que actualmente estarán desbordados os desperfectos e os daños causados como consecuencia do temporal. Pero vamos, iso non creo que sea responsabilidade da Diputación. Está claro que sí que teñen que impedir a maior urgencia posible e darle solución a eses danos que, bueno, los que non son responsables, por suposto, de esto. O que estamos mirando aquí é que únicamente ustedes aproveitan e se les vengan que facían ahora a Diputación, por iso que tiña solo el periodo electoral. Ahora, ao parecer, en estes poucos meses, resulta que nada les vale, que non fan nada, que son uns auténticos inútiles, que están de espaldas a nós. Oye, pois, cando menos, hai que probar. Hai que probar. A non nos costa o parque de maquinaria de Diputación de Pablo. Pero vamos a ver, pero vostede que me van a decir de que o parque de maquinaria non está parado, que me van a falar aquí de que está traballando con normalidade, que me van a falar das aceras e do pintado, pero vamos a ver, aquí hai uns proxectos que estaban presentados na Diputación, que se iban a executar, que están paralizados, Miguel, están paralizados. Aparte, me ven a falar, o sea, que coñecemento ten vostede para vir a decir que veñen a solo un período electoral? Vostede é coñecedor dos traballos que se fixeron ao largo destes 4 anos por parte da Diputación, non só nos viais provinciais, sino en moitas cousas de uso dos veciños e veciñas, como foi, por exemplo, aquí cerca o asfaltado dese parking que ten aí o Colexio Castro Mos. O sea, usted é coñecedor disso? Usted realmente fixo algún seguimento das máquinas da Diputación ou realmente porque presenta o Partido Popular esta moción se acordaron vostedes do parque de maquinaria da Diputación? Pero sigue sin contestarme. Digolle, onde está a demagoxia aquí? Xa non me contestou. Al final, fixo usted unha posición aí falando de 4 cousas que están desbordados, pois deben de estar moi desbordados, porque na carretera de Guizán, que me corrixa a miña compañera de Guizán, viñeron porque lle insistiu a alcaldesa, pero xa non volveron. E aquí non está como estaba. Unha hora. Tuveron unha hora. Pero non volveron. Non volveron. Entonces, a mí parece moi ben, o Partido Socialista publica aí unhas fotos onde fan ali tapando 4 buraquillos, andan por aí co camión, me parece moi ben, pero grandes problemas, ao final, xa non estamos falando do día a día, sino, neste caso, das inclemencias meteorológicas, o sea, en Guizán non apareceron máis. E a carretera está como estaba. Máis palabras? Sí. Sí, vamos a ver. Esto sigo dicindo o mismo. O parque de maquinaria da Diputación non debía de estar moi desatendido cando arrancou tan rápido solamente nunha chamada no tempo. Si botou unha hora, non sei se tiña que botar 2 ou 3, sigo dicindo o mismo de que, por supuesto, todos pedimos máis. Que pasa? A Diputación cambiou, entón, si cambiou, e agora hai unhas normas para a actuación, tendrá que cumplirlas. Nos levamos aquí 8 meses. Ustedes son os que están gobernando. Entonces, ustedes son os que teñen que exigir que cumpla a Diputación. E se non cumple, pues por supuesto que non vamos a decir desde aquí que está cumplindo. Pero primeiro teñen que exigir que cumpla. Porque a rotonda, falando da provincia desta, a rotonda da Riba, os pasos de cebra non se miran, pero reclamarnos, meternos, bueno, pues, nos gustaría saber, nos gustaría mirarlo, se os presentaron por registro, porque é o proceso que hai que levar. Agora parece ser que o amiguismo non funciona, por teléfono esas están, non? E se as cousas, como dixo usted, Camilo, quedaron temas sin terminar, os falamos aquí, se non foi no primeiro, no segundo pleno xa, do que quedara sin terminar a Linto Rosso, que o venderon a capa de espada, eso deu moitos votos que iban a facer, pero bueno, non sei se os están seguindo, se non. Sí, tamén foi escrito. Non sei. Entonces,
a Diputación cambiou. Ahora, ali, claro, chegan ustedes e están en minoría. A menos pasa os demais nos outros sitios. Pero, por qué, e vamos a repetir outra vez, por qué o mismo color político en outros concellos está funcionando? Pois será porque fan as cousas como as deben de facer. Eu non sei como estuveran facendo ustedes. A eles de función. Eu vou contestar o que lle funciona. Sabe por qué? Eu sei que se refira a Redondela, porque a verdad que o único concello do Partido Popular donde se fixo algo, porque é unha diputada socialista, ¿no? Mire que rápido lle contesto. Pero mire, Emilio, vostedes, sobre todo vostedes, o Grupo Socialista, deberían de ser os que velen porque a Diputación de Pontevedra non aminore os apoios en este concello de como estudia, porque o listón está moi alto. E vostedes dous, máis o compañeiro ou compañera que se incorpore, deben ser os primeiros que fagan igual que a mí esa labor. En vez de poñerse a defender o Partido Socialista, defendan o concello. Miren, eu teño escritos que os dou cando queira, porque ademais o pregunto nos plenos. Neste pleno pasado que foi o viernes, lle preguntei ao deputado do BNG que non pensa facer cos, como lle chaman, os lombos de Torroso, que quedou pendiente de toda aquela actuación que se había feito en torno ao centro dotacional, pois quedou justamente en ese verano pendiente o que era os pasos elevados de Torroso. A contestación de momento non a teño. Entonces, eu creo que deberíamos aliarnos, eu máis vostedes, e non estar aquí, que parece eu defendo a vos e vostedes defenden o Partido Socialista. Miren, do tema de Torroso, en este caso de Guizán, lle falo en primeira persona porque me ocurriu. E o que lle estou dicindo aquí, eu dixen a presidenta no pleno. O que non pode ser é que, creo que éramos moi poucos concellos que estábamos o fin de semana aquel do Génesis. Éramos moi poucos, non era Pontevedra inteira, era aquí unha zona moi completa. E o que non pode ser é que aquí este equipo de goberno, mañán, tarde e noite, os traballadores do concello que aproveito de conste en acta para darles gracias polo traballo que fixeron, donde deixaron familias, traballos e demais particulares e se entregaron a causa de viernes pola mañá hasta domingo a noite. Entonces, o que non pode ser é que no medio de todo esa desgracia, pois eu chame ao deputado responsable e, bueno, parece que eu estaba falando desde Guizán e que ele estaba en outro país, con outro clima, porque non entendía a resposta de pero que me dices, pero que pasa, pero que... bueno, pois eu pedinlle SOS, literalmente, por favor, pídoche que me envíes máquinas, porque xa non teño máis máquinas no concello. Están neste momento 4 empresas do concello traballando, porque non temos maquinaria suficiente e non damos abasto. Evidentemente non lle pedía solamente para a carretera de Guizán, eu lle pedía para o concello, igual que lle prestaron axuda ao concello de Redondela. E me dixo que non era posible, que me chamou dali un rato, que seguira contratando con as empresas. Isto é a realidade, e o que estou aquí dicindo dixo no pleno provincial, e me parece lamentable que hasta o día que o Partido Popular presentou esta moción, non aquí, sino en todos os concellos máis na Diputación, hasta ese día o parque estuvo parado, pero parado desde o mes de agosto. Entón, eu quero denunciar o que estou tratando, que por lo menos conseguímoslo. Temos que felicitarnos porque hoxe o parque non está parado. Estamos votando unha moción que realmente o parque está funcionando. Don Fe, desde o día seguinte a que eu, máis os periodistas, máis os compañeiros, fomos ao parque de maquinaria. E estaban todas as máquinas, que hai fotografías que avalan que estou dicindo, todas as máquinas aparcadas, e os traballadores dándolle patadas ás pedras, dicindo, que vai a pasar con nós? Entón, que quero denunciar eu aquí? Que mentras o Concello de Mos ten un montón de cousas por facer, o parque de maquinaria estivo parado 8 meses. Miguel, que hai un cambio de modelo? Eu non me vou a meter en eso, pero o modelo que están paradas. A mí, desde logo, si en vez de estar traballando nas carreteras municipales, que todos sabemos que hasta ahora a Diputación, ademais de actuar nas carreteras provinciales, actuaba nas carreteras municipales en apoio aos concellos. O cambio de modelo que non actúa nas carreteras municipales, só nas provinciales, moi ben, pero que actúe, porque tamén están deplorables as carreteras provinciales. Entón, eu por que presento esta moción e os compañeiros? Pois porque non se traballou desde o mes de agosto hasta aí prácticamente un mes. Aquí se fixo unha mezcla de cousas cando se interviu que eu quero deixar claras, que é o cambio de modelo que delegan nos concellos. A ver, non estou falando deso, estou falando do parque de maquinaria. Non o diñeiro que se vende nos concellos se deixa de vender. Que si queres eso tamén falamos, porque claro,
vender a bombo e platillo que se acabó la libre disposición, meternos un carpetazo para uns días con 7 millóns de euros para que concellos, como se chama eso? Quito dun lado e poño no outro, libre disposición. O que pasa é que estes maquillan, pero é o mesmo, A ver se vai a pensar vostede que cando chegue o mes de decembro non vayamos a facer as comparativas, por exemplo, entre o Coordinador. É boa a facer. Entón, é moi fácil predicar, pero un ten que ser esclavo das súas palabras. Entón, a libre disposición de entrada que se vendeu a bombo platillo que desapareceu, mentira. Hai 2 días, 7 millóns de euros para concellos. Para cales? Non se me contesta. Como se reparte? Non se me contesta. Pero casi que aseguro que nos non estamos así. Casi lo aseguro. E antes, evidentemente, non hubo disposición de dinheiro, libre concurrencia, bases, reparto de axudas, o que sea, donde non hubiera unha partida para nós. Pois eu vou a velar por eso, e anímole a que o fagan todos así. Eu simplemente o que quería facer con esta moción era conseguir o que conseguimos. Por eso que non nos felicitamos xa, porque o parque botou a andar desde o día seguinte de que esta señora que está falando foi a visitar. Quería decirle a Gañamos que o comité de empresa, igual que a quien está falando, foi a falar dos traballadores. Perdón, en Marea, me imagino que se refiere a ese señor que lle representa. Eu me imagino que a vostedes, alguien non nos representa, pero de Marea sí. Pero tanto ese señor como eu fomos salir a ver o que pasaba no parque de maquinaria. E o seu compañeiro de Marea, a moción tal cual está, a votou a favor. A votou a favor. Porque foi testigo igual que a mí, de que estaba todo parado. Testigo igual que a mí. E dice que están traballando con normalidade. Ahora sí, desde que fomos ali, o seu compañeiro máis eu. Desde ese día, el foi un día e eu foi un outro, non coincidimos. Desde aí sí. E non confundan as cousas, porque me falan das aceras, me falan de o pintado, a ver, estamos falando de... O parque de maquinaria non pinta, nin construye aceras. Pero tamén, se queren, falamos deso. Eu son congruente con o que estou dicindo. Eu non estou pedindo que de repente o que fixo o goberno anterior da Deputación o faga este en 8 meses. Eu non estou dicindo eso, Eu non estou falando das aceras que faltan nesta carretera. Non, estou falando do mantemento, da conservación e do apoio a un concello cando pide axuda en momento de emergencia, como foi aquel día. Ahora ben, si quere falemos deso, porque si hai un proxecto que quedou aprobado e non se sabe nada dele, que son a reparación de Rebullón a Peinador. Se fixo de Rebullón a Puxelos e falta de Puxelos a Peinador. Eu vou estar pendiente deso, porque si é certo que o presidente anterior non aprobou estas aceras. Fixo outras moitas cousas, pero isto non. Pero sí que deixou un proxecto en marcha. Un proxecto que de momento ni se sabe ni se desespera. Así que, de todas maneiras, todas esas defensas que quieran facer, aí me van a encontrar. Ahora ben, que se me diga que a Deputación de Pontevedra de antes solamente viña este concello para había eleccións, o que diga eso, ten, a verdad que a realidade un pouco perdida. Moi perdida. Porque se queren, lle fago un dossier do que fixo a Deputación de Pontevedra, non lle digo máis, digo na última legislatura neste concello, con fechas, e lle demostro que estou dicindo, e que non actuaba neste concello precisamente cando había eleccións, actuaba todo o ano, porque eu me encargaba disso ademais. E agora me vou encargar, pois precisamente con esta moción, que é vídeo. Oiga, usted encárguese como alcaldesa, hombre, por supuesto, pero sí o que estou pasando con esta moción. Entonces vamos a proceder a súa votación. Votos en contra. Partido Socialista, BNG, abstencións, Gañamos, votos a favor, Partido Popular, queda aprobada por maioría. E pasamos á moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular solicitando a axuda da reparación dos danos causados polas condicións meteorolóxicas nos pasados días. Para a súa defensa ten a palabra o tenente alcalde Alberto Méndez. A presentar o seu apoio que queremos para poder poñer en unas condicións cando
a Diputación de Pontevedra a interesarse e a responsabilizarse, como é a súa obriga, do estado das entradas provinciais ao seu paso polo Concello de Mos, que resultaron afectadas polo grave temporal sucedido nos pasados días, así como actuar de inmediato ao respecto para evitar o grave risco para que os vecinos e vecinas mosenses e para que os condutores e viandantes que circulan polas entradas provinciais nesta zona. O resto da moción pois xa debatimos se falou en comisión. Aquí temos unha valoración que afirmei de que non iba a ser a única valoración, porque seguramente temos que fazer unha segunda valoración para poder un máis elevado do que é o inicial. A valoración esta é un importe de 430 euros, se mal non me equivoco, pero vai aumentar tranquilamente os 100 euros máis polo baixo. Entón, xa se falaron con técnicos para que volvan a facer outra valoración máis exhaustiva. E se estábamos unha valoración que viña a ministra de Fomento, viñamos responsables da Xunta como presidente da Xunta, e entón, pois, se fixo algo se coa técnica para que fixera unha primeira valoración para poder ter a noticidade. Desde a comisión se falou tanto polo grupo de Gañamos como pelo Partido Socialista para retirar o punto número 2, punto 3, o goberno se plantea que non se vai retirar nada. Se vai manter tal como está. Me parece un pouco isto vai por Gañamos. Antes Miguel dixo que non estaba con as políticas que partidimos por un lado por outro, sin embargo antes a Aurora nos daba lume porque recordábamos en temas da muller, e sin embargo aquí nos que non é nada, porque é unha cousa real, estamos falando, pasou aquí é real, non é nada de partido. Sin embargo, na comisión informativa isto é que é un xogo noso entre a Diputación e o Concello de Mos. Isto non é un xogo entre a Diputación de Pontevedra e o Concello de Mos. Isto é unha cousa real que pasou. O alcalde se chama ao presidente da Diputación e dice que usted para se cargo das súas máquinas son sus sabidas. E foi o que pasou. Igual que contestei ao Partido Socialista e dice, ojo, as máquinas de Diputación viñeron a carretera de Guitarra. É así o que ojo, viñeron unha hora e media. Estudaron limpiar. Eu non me gusta mentir, unha persona non se interesa. A veces se entera de máquinas. Pero non quitamos un punto número 2 e número 3, porque son realidades. Aquí non estamos inventando nada, son as dúas realidades. Entonces, estoy planteando para que máis que tiempo, porque sigue para o tema. Intervencións. Vamos a ver, respecto a esta moción, igual que fixemos anterior. Miguel, es un micrófono apagado. Igual que dixemos anterior, estaríamos de acordo con a instancia, como non, sobre todo o prioritario de reparar os daños que causou temporal no Concello de Mos, pero sí que non estamos de acordo pois, no terceiro párrafo e no quinto, porque o que miramos é que se está facendo unha loa, unha alabanza pois, a Xunta de Galicia e ao Fomento, e sen embargo, pois, unha crítica tenemos que justificar a Diputación. E por que digo isto? Porque sí, dice que a Xunta de Galicia e o Fomento reaccionou menos 24 horas que a visita pois, dos representantes políticos. A visita en sí non fixo nada, non reparou nada. Simplemente sabe o que é propaganda. A Diputación non se personou, mandou unha máquina por tempo suficiente. Bueno, habrá que mirar por qué e a reclamar que realmente todos os responsables desas infraestructuras e todos aqueles que teñen capacidade de botar unha mano, como diremos, como ni máis ni menos. Creo recordar que este viernes salió na prensa un anuncio que decía que Xunta, Fomento e FEGAM acordaban aportar todos os municipios que sufriron os daños del paro temporal e que instaban a os municipios a que en plazo de días aportaran máis relación de daños para la capacitación dos mismos para consideramos que iso está ben. Pedimos que para esa labor tamén esa pues tamén iso que se envíe. Realmente consideramos injustificado esta moción, podría ser, es decir, esta solicitud podría ser estado por los cauces oficiales, cauces administrativos, se llegará. Nos parece que bien, pero nos parece injustificado, es decir, que aquí se carguen las cintas la Diputación de Pontevedra, que realmente que se le paga una alabanza a Fomento y a Xunta de Galicia, tanto realmente no quisieron absolutamente nada, solo vinieron a sacar una foto. Pero vamos a ver, vamos sempre o tema das fotos. Aquí nos interesamos máis de mirar o
ministra de Fomento, que non é un problema. Veña a ministra de Fomento a proposta de Madrid e a Rondela, e mos con exclusivamente a os problemas que hai. É comprometerse, vamos a declarar o estado de urgencia, no menos tempo posible, a manter o que paga falta. É dicir, crees que iso é unha foto para unha ministra, o interés de nosa Rondela, o cartel de en España, que iso é unha foto para falta. Que veña o presidente da Xunta e diga, desde a Xunta vamos a invitar unha partida de dinero para Rondela e nós, crees que iso é unha foto? É que a presidenta de Diputación, que a presidenta, conocer a vicepresidenta, ou vicepresidenta da Diputación, que non sabe que aquí a mirar que pasou o mundo, e a representante do Consello, todos, a ver, crees que iso vende como política? A política é todo, vendemos un por lado, a todo o ambiente, nós somos dos para casa, a política é todo. Bueno, a ver, Partido Socialista. Bueno, nós seguimos mantendo o que expuxemos na comisión, se retira o punto terceiro e cuarto sí, que se non seguimos mantendo. Ben, eu procesaría esta moción de outro xeito, non? Igual que fixemos o tema da nova compra de lembra, pero, digamos, o non macro no sentido de proyectar máis institucional. Ben, primeiro, de entrada, comparto as opinións que vos sobra temática da legislación. Segundo, non lle vejo sentido quererse dar unha forza a esta solicitud, que se fai con moción, con unha declaración. Pero se non, obviamente, habría que levarlo por outros que se elevou, presentar por outros derroteros, non unha moción. E depois, digamos que se quedamos de que se iba a reformar o listase de actuacións, non ten sentido nomear todo isto seguido aquí. E agora non é práctico, é que no político do tema de actuacións sabemos que non vamos a dar acordo nunca, así que non vou insistir máis no tema. Pero a nivel práctico, non se pode aprobar esta moción con unha serie de actuacións que non son as que son, ten que ser ainda máis. Eu creo que iso debe hacer, esta moción debe ser será decir que instamos a Xunta de Galicia e ao Ministerio de Fomento que colaboren con o máis posible para solucionar estes problemas. E aforrámonos todo o texto este, porque al final está delimitando a esto, a moción que é mentira, porque hai moito máis. Segundo, está facendo uso partidista, sí, do tema, e non ten, e que vale eso, non vale nada. Porque claro, así non o podo apoiar. Vale. Entón, se facemos a moción dicindo que instamos a Fomento e a Xunta, o punto primeiro de instar a Xunta e a Goberno Central e facendo o texto, será, porque non, e conseguimos o que queremos. Ahora, se queremos outra cosa, pues facemos outra cosa. E sobre todo eso, que se va a ampliar, non ten sentido dominar todo esto. Hai outros aí que non hai remedio. A ver, pero o único que se vai a ampliar son os importes. A moción é que, pero o único que se vai a ampliar son os importes e que hai medallas que se están vendo que van máis. Pero, por resto, digamos, outro día te dices, por exemplo, en Dornelas, que había un sitio a maiores, outro muro, que dixemos, bueno, vamos a facer, a ver se aparecen máis sitios e se aumentaría máis. Claro, pero non ten sentido. Pero eso non importa nada máis. Isto é unha pequena, a primeira valoración que se fixo para mandar para o Fomento, para a ministra, para o presidente da Xunta, pero que a moción en sí non se vai a cambiar. É dicir, a moción é que os importes a valoración que interesa a administración son a valoración final, creo que para saber o dinero que teñen que poder estudiar, non entenden? Eu, insisto, non é práctico, o asunto ten outros tintes políticos que parecen perfectos, razonables, non é práctico, e hai máis puntos que outros. Non é que aumente o precio do coste do que hai máis puntos que maiores. Por tanto, se se dá un cambio a toda esta moción e facemos unha declaración institucional dicindo que queremos non zona catastrófica, porque non creo que estamos a eso, pero sí que instamos a Xunta e ao Ministerio. Si non, pues, non ten sentido. Pero por esa parte non pode haber. Eu quero poner un exemplo. Eu, primeiro, para mí, tomamos un pleno que foi ao Consello polo tema da Xunta, polo tema do Hospital do Meixoei, do Munqueiro. Nós pasamos ao gobernante da Xunta, pero pasamos polo foro do corpo. E que quede aí, porque queda igual. Pasamos polo foro do corpo. Preocupámonos polo vecino de Monte. Aquí está todo
pasa? Usted no talento que non había algún. Agotamos o Pablo Iglesias, a vos, se apoyaba que hai. Bueno, sí, Pero é así, joder. Sí, vamos a ver, si entramos en eso no acabamos nunca. Claro, pero hai que entrar, temos que mirar por nós, non? A ver, é así. Lo que planteo É que para mí non é fácil, para mí é facilísimo. Eu teño que mirar polo que quero son vecinos. Teño que romper as reglas mías de partido de votar en contra da Diputación, un exemplo. En contra da Xunta, en contra de quen sea, pois se rompe, punto. Porque se non estamos caminados. Insisto un pouco que o planteamento que fago non é... Pero, Miguel, non mezcles, non ten nada que ver o informe coa moción. Claro, O informe é simplemente un complemento a esa moción dándolle un argumento á moción. É dicir, o que ten, o que vale, é o documento en sí da moción, e o informe pois é un complemento que se modificará en función dos daños que se evalúen agora. Pero é simplemente, o sea, para complementar, esta moción preséntase porque hai isto, pero non está condicionado unha cosa con outra. Es un punto máis, o outro xa non quería valorar porque xa non vai de acordo, pero igual que na outro marco, que empezamos a dar caña a que nos consideramos que queda de caña, al final nos quedamos con algo. Eso é o planteamento. Pero aquí tem unha cousa real, unha conversación, por exemplo, o tercer punto que decimos agora, non? É dicir, é da dirigida do presidente da Diputación que, por favor, que nos envíe máquinas que temos unha necesidade real, que é o país da Diputación. E dicimos, Carlos Savila, que non temos contratos de máis. Normalmente temos contratos que teníamos que tocar empresas que contratos que pagas. É dicir, que non miro o contrato. ¿Qué queremos a este punto? Que nos den dinero para solucionar esto, punto. O resto ya vamos. Mira, os cauces sabemos cales son. Entonces nos enviamos un escrito ao Ministerio, enviamos un escrito á Deputación, enviamos un escrito á Vicepresidente, á Presidencia da Xunta, para que o Presidente lle dixen que iba a pasar o máis rápido posible e me dixo canto antes me pases. Sei, ademais, que este tema se levou ao Consello da Xunta e a raíz do escrito de Moscou foi o primeiro que chegou, empezaron a falar desa posible línea de axudas. E agora, por suposto, despois do que saliu no DOGA o viernes, estamos preparando isto para que ano. Por que decía Alberto que hai que mellorarlo? Bueno, pues porque hai casos, concretamente de Bosente de Tameiga, pois que desde que se derribou esa parte de carretera a hoxe, pues os danos son maiores, non? Entón, xa nos damos conta de que a parte baixa, non, da carretera, o sea, o que a auga neste caso arrastrou, pois é moito máis profundo do que pensábamos, de que facer un drenaxe moito máis adentro do que pensábamos, que isto é un problema. Pero isto é unha moción política, evidentemente. É unha moción política onde, ao final, o que estamos tratando de reflexar en esa moción o que ocurriu os pasados días. Non sabemos que nadie nos vai a facer caso por esta moción, nos farán caso por as visitas que fixeron ao Concello, mas por os escritos que lle enviamos. E por eso nos temos que denunciar o maltrato que tivemos a Diputación. Pero que agora nos vou dar un dato máis, de que eu me quedei outro día moi asustada cando se me dixo no pleno da Diputación que aquí hubo dirigentes políticos que vinieron a facer turismo por Mos. Pero unha falta de respeto. Pero non a Ana Pastor ou a Arnaldo Rueda. Non, os vecinos. Porque eles estuvieron con vecinos que están todavía hoxe que non saben cuál vinieron a facer turismo por Mos. Oiga, por favor. Entonces, como se las gastan, como se las gastan? Non vamos a ampliar ningún punto de ningún acordo. Esta é a realidade. É máis, en Galicia ainda do turismo por Mos. Esta é a realidade. Que pasamos un fin de semana os veciños no medio da auga, da lama e das desgracias. Primeiro os traballadores, segundo os concelleiros e terceira a alcaldesa por este orden. E os que viñeron a personarse son os que viñeron. A foto pode gustar máis ou menos, oiga, pero que esa é a realidade, que a ministra aterrizou en Mos, unha hora antes se foi a Redondela e despois se vivo no noso concello e estuvo vendo o que pasaba. Podía non haberlo feito e o fixo. E o vicepresidente da Xunta, o día seguinte, isto foi o fin de semana, e o lunes estaba no concello de Mos mirando os danos. Esta é a realidade. Entón, decir facer política, nós que somos zapateiros, caixeiros de Caixa de Aforros, que somos? Somos políticos, non? Estamos aquí para defender os intereses do municipio. Entón, como somos políticos, temos que facer política. E desta moción non se retira nada. E les digo, encantaría, porque me parece unha falta de respeto e encima o compañero. Así que instamos a Xunta de Galicia, o Goberno Central e a Deputación de Pontevedra a responsabilizarse
do que corresponde a cada unha, a medida que corresponde. Procedemos a votación. Votos en contra, Partido Socialista Regal, abstencións, gañamos, votos a favor, Partido Popular. Queda aprobado por maioría. Seguinte moción de gañamos, que dice declararnos vía libre de circos con animais. ¿Alguna intervención? Non hai. Procedemos a votación con as abstencións de quen falta por aí, Óscar e que non. Procedemos, demais, por unanimidade, non? Votamos todos, menos dous concelleiros que están ausentes. E procedemos xa á última moción, que é unha moción sobre a solidaridade galega co pobo saharaui. Se aprobou, pero falta Óscar e Kelly. Preguntei, unanimidade? Que quere que levantemos a mano? Levantamos, non é? Bueno, entonces, porque se puntualiza así. Xa digo, oye, unanimidade, venga. Venga, vamos entonces á moción presentada pola Asociación Galega do Pobo Saharaui. Alguna intervención? Non hai, votamos tamén por unanimidade e pasamos a novas preguntas. En este caso hai tres abstencións, se levantou un vídeo. Pasamos a novas preguntas. Señor Coutinho. Bueno, la pregunta te refieres a nada de mejor, creo que ainda non se procede a modificar a obra, porque o servicio técnico alega de que ainda está incubado o expediente de cantidad, ese expediente non se pode fabricar ou cerrar, unha resolución definitiva, mientras no hace una mención definitiva a la para dar el cauce a Continúa, señor Coutinho. no estaba cambiando, no sé si está con mi compañía. Está bien. Entonces, creo que no se puede dejar mención, que no se modes expediente. Contestaré yo por escrito. ¿Más preguntas? La otra pregunta para la Condesa. Bueno, sabe usted que tiene una estación exclusiva, no es un partido. Ahora recibe pues, las asistencias a la educación, que es una cantidad importante económica. La pregunta es si, bueno, como se recibe una cantidad extra y los salarios de este concello, las opiniones de algo, que se considera más tranquilado, se pensa compensar reducindo os salarios de concello o retirando a cantidad económica equivalente ao que recibe a institución de educación, porque ao fin e ao cabo son cargos de los públicos dedicados a público. Mais preguntas? Logo, a seguinte pregunta nós, como grupo político, non tivemos ninguna actualización de cal é o proceso de adecuación de presión que se está haciendo por parte dos encarregados de fazer ese traballo para enviar a adecuación de presión de acordo con as especificidades da Xunta de Galicia. Creo que é a acción de presión.
vacío do Río, pues claro, non é previsible, nada, escaso de un banco, toda a cara de ríos, onde ten as cosas, entonces, que a través das revistas, que bueno, y evidentemente que en pouco tempo, eso vai a hacer un daño moi importante na evitación. Vale, o plan de acción que existe. E logo a conselleira de transparencia sabe que o resto do mundo se é unha boa noticia e o publicado hai un concelleiro de transparencia. Revise os decretos de cando repartimos as delegacións. es que Revise pero es igual, no sabe prácticamente que no me contestar, pero pues que este é o concello menos transparente de todos los lados. Entonces, bueno, se tiene que contestar la cuestión. Entonces, hay que poner en marcha mecanismos para facilitar la información y que nosotros también para que los que no nos están cumpliendo. Sí, es correcto. No, la pregunta es... No se puede contestar. A nave de Miraflores, que é unha nave que no mes de octubre pues, foi paralizada, porque estaba con as actividades de movilidad, o a ver está facendo actividades, entón a pregunta é en que fase está a supervisión desa nave, que está a facer, e se realmente está autorizada por realizar actividades ou non. Las preguntas, señor Troitiño. Contesta, non contestas a iso? Señor Troitiño. Non contestas, Julio. Non hai unha moción sobre o convenio da Mesa Europea, é que non me leva a moción, cambio de motivo de convenio. De acordo. Alguna pregunta máis? Bueno, espero que me conteste. Haremos o que nos diga a lei. Muy ben. Roberto. Bueno, a pregunta miña vai hacia Sagan polo Plan Cultural do 2016, en donde fixemos unhas bases para que as asociacións soliciten as actuacións e vai complementar, bueno, a todo o que va por tamén a partida presupuestaria do ano 2016. Desde eso se atribuye unha cuantidade que non corresponde ao presupuesto do 2016, esa partida é unha partida. Vale, eu copiar esta lei por escrito, a partir de ahora o grupo Bañanos non creo que queiran ter unha conversación unha persona que según vostedes é unha corrupta e unha mafiosa. Vai pregunta, Roberto. Se acaba de contestar, ¿no? Muchas gracias, Sara. Patricia. Cando antes dixo que iba a comprarse un monte para o apartamento con os usos, sí. A plazos nos van o Concello pode comprar a plazos, o sea... vamos a ver, les tiene que facernos unha proposta, é como unha expropiación, non é unha compra directamente. Está motivada por unha obra, sabes? Se non, non sería posible. O que motiva a expropiación é a obra da expropiación. Efectivamente. Bueno, antes de que continúe, quero decirle algo que lle vai a alegrar, é que o Partido Socialista creo que en 2 ocasións nos pedía que a ver cando aparecían fondos para o arreglo ou arranxo da biblioteca de Lourdes. Pois decirle, comunicarle que me olvidé antes en robos e preguntas que o incluímos no plan da Diputación. O proxecto da biblioteca de Lourdes, que son 90.000 euros, para que poida entrar en funcionamento con ese arranxo. O sea, había un proxecto inferior, pero non permitía o que era o mantemento do edificio, que depois había que gastar en máis cousas, mobiliario e demais. Esta zona quedaría para empezar a funcionar en canto se remate a obra. Mais,
se pode limpiar, sabes? Entonces, está un pouco salvaje. Sí. Despois, o da cabalgata de Reis e as asociacións as que iban a traer, cabalgata vai se pagar. Sí, a todas as que estaban escritas por eso. E que se vai pagar o 100% o que... Sí, pudimos pagar o 100% debido a que había gastado bastante en material e como se subió por 2 veces, algunhas tamén tiñan un local, estaban pagando un local alquilado para traer, era ali o que a carroza, non decidimos pagar os 500 euros. Despois, o pintado do colexo escuro. Sí, eso está empresa contratado xa. Pasa que o tempo tamén chamaron e que non pagan por un estudio de conjunto. Pero bueno, xa está contratada, xa... Claro. O pintado da carretera. Sí. Ten varias obras contratadas. E despois, na moción que se acaba de aprobar dos referidos aos arranxos, pois pedir que a veces se fan mellor, porque hai que mirar a carretera de Xeneroso, ao final foi arranxada e como está, o sea, que parece que nos arranxou. De feito, estamos, ainda que é unha obra que nos da Diputación, estamos falando con eles para que nos non temos aval o tema de Diputación. Está en plazo de garantía, además. Chamamos a empresa, Manuel fixo un informe, porque teñen que preparar todo eso. Cándido me decía que estuve ali con él. Estuvo empresa lisa. Sí, pero aparte do que está completamente agrietado, que é o borde da estrada, na mitad empezó a agrietarse. Cándido me dixo, así empezó a usar. Sí, e además que xa baixou, o sea... Sí. Tomamos nota de eso, ¿no? Despois, mirei un gasto de guardería. Un gasto de guardería arriba, no lar. Eso é usuario do IE. Resulta que no proxecto da IE, a Xunta contempla que aqueles usuarios que tenen o IE, en toda a fundación se lle paga unha guardería. Non hai outra. Lógicamente a pública, que é unha plaza, por exemplo, non hai a máis cercana. Ese é o paso. Porque a miña dúbida era non era pública, pero bueno. Se obliga a que a esa conciliación con os usuarios do IE. Entón, neste caso non hai, non Concello, neste Concello é a única que hai guardería. Incluso estuvo vendo a oferta por un servicio de amigos, pero claro, máis día con. Vale. Despois, o señor do público, como non manteña silencio, se vai para fora. O Teatro do Día da Muller, que son para as institucións españolas contratadas, non. Así que, bueno, unha obra de teatro que pasa que encima non fixemos a publicidade ni nada. Do día 19 de marzo, que vamos a facer unha función para celebrar o Día do Pai en Torroso, queríamos destinar €1, o sea, é gratuito, pero que se pudiera pagar €1 e destinarlo a asociación contra o cáncer. Porque está mal, nos pedido que estamos sempre... Non é ninguna das que levan. O 19 en Torroso pola noite. O que non vai comprar non vai comprar con Concello. O número son da Chile. Se gasto. Sería o... É que eu digo aquí... É un cargo, se esa partida vai a cargo de Chile. Non é un cargo que se non Concello. Non traemos algo. La miña página. Emilio. Bueno, pois seguir recordando o tema do alumbrado, continúa igual e peor. Sí, bueno, agora hai algún día que funciona 25%, e outro día xa non funciona, e o tema do alumbrado en general penso que vai moi deficiente. Temos sitios onde están encendidos todo o día, entonces hai que cambiar os horarios, porque onde funciona mal, e onde non, hasta incluso todo o día. E nese punto, que creo que, bueno, veño expoñendo en todos os plenos, e coño, se non, habrá que quitarlo e punto. Pero iso é que desde o primeiro día hasta hoxe, esta noite
Sí, pode ser que estuvera funcionando un 25%, mas o resto non funciona. Entonces, eso xa unha vez por todas se debería de solucionar. Outro tema, si estudiaron ou revisaron as alegacións que fixemos a distribución de autobuses no transporte urbano e interurbano da área metropolitana, se tiveron en cuenta esas alegacións e se as consideraron solucionables. No, porque esas alegacións nos pasaron a semana pasada. Esas había entregado o informe á Xunta. Pero de todas formas temos a resposta, porque a ruta de San Rafael está cuberta polo servicio de Monbús, un por a mañá e outro para tarde. Nos entregamos na plaza, seguro. Home, pois a min pasaron máis que saliendo Julia o viernes. Había 2 días e nos entregamos na plaza. Pero mira que nos mandámola o viernes pasado. O viernes pasado non, anterior. Tiene menos de Tomamos unha reunión no Concello e nos 2 días. Nos entregámola o xos por a Pois a min mo trasladaron o viernes pasado. Pois están presentadas en registro, o sea, non hai dúbida. De feito, nos reunimos con militantes do partido todos os que pudemos, e claro que foi unha cousa moi rápida porque só había 2 días. Pois eu os pido disculpas, porque agradezo que fixeras ese traballo así tan rápido. Iso é que rodeado. Ademais, Sabón e Laura me dixo o viernes, foi o viernes, cando me comunicou. Pois foron presentadas en registro. Sí. Hasta o viernes. Esperamos que viernes para que se hagan los días después de llegar el viernes a la mesa de museo. Pero no, la semana pasada. Después la reunión de la... Claro. Nos cumplimos estrictamente, que de feito nos decían, compañeros, pero como 2 días? Bueno, pois é o viaje. Claro, foi estudiado a toda velocidade. Xuntámonos o miércoles a noite, ou xos na mañá, o transporte de o Esperou o viernes por si presentaba de sábado. Pois retomo así a ver se se pode hacer algo. Pero bueno, a ruta esa de San Rafael está cubierta. Por Monbús. Monbús fai un servicio por la mañana e outro por la tarde, a primeira hora. E chega hasta Fixeiros. Nos considerábamos de que, bueno, era unha zona que quedaba moi despoblada. San Rafael era a zona de Campo de Rosas, a parte de abaixo, que quedaba desprotegida. Claro, pero que senón tamén a ruta implica un maior tempo. E non é viable. Eran máis paradas. Sí, pero o recorrido xa son 45 minutos, pasabas unha hora. Pero bueno, Mira, Kelly, mandámoslo para la cerveza na xunta, basta que presentades, mandámoslo para la. Bueno, despois temos aí un problema que me imagino que estaredes encima del xa, pero que é urgente, subindo para San Antonio, en Loredo, de que si se vai en coche, si non, hai que dar voltas. Porque agua ven por a carretera e está destrozando. Son conectedora porque fui ali, falei con Rodrigo, me dixo no día siguiente, Julia, que desatascaba eso, o tema de agua, ¿no? Sí, pero tuvieron que volver al día siguiente, Rodrigo con saneamiento. Tuvieron que acabar. Ayer a noite estaba correndo algo ainda. Sí, no, estuvimos ali traballando e íbamos hoxe por la mañana a rematar de non sei que quedaba. Sí, o sí que eran varios días. Sí, estuvieron ali traballando. Eu sei que ayer a noite continuaba. Miguel, por iso, na comisión. Si estuvieron ali, foron por gato, non puderon, fueron por unha casa, non sei que máis. Pero estuvieron, pois por la mañana iba a rematar toda a vida. Bueno, e por último, decir que outro día estuve ali no Concello e fomos ao urbanismo e mirei un par de cousas ali fora, no local, na Casa Gracias. E ali se están facendo unhas obras, eu non sei se no Concello como empresa existe ou se leva seguida a Lei de Prevención de Riesgos Laborales, porque desde logo ali naquela obra non existe. É increíble hoxe xa mirar unha obra feita desa maneira, en donde están preparando a fachada do edificio, en donde ten unha pequena red por diante, e mirei
hasta incluso unha funcionaria baixar ao sótano esquivando os cascallos que iban caíndo das picadoras de arriba sin ningún tipo de prevención, pero ninguna. Ali nin había EPI, nin en general, nin EPI personal, nin casco, nin nada. Era andando por ali, precisamente desta de asistenta, non asistenta. É tercermundista de que unha persona vai así, ainda que hai o EPI e non o utilice, sempre vai en perjuicio en este caso da empresa, en este caso do Concello, que pode haber un accidente, e despois dentro, pois eu non sei que é o delegado de prevención, a través do Sinado, eu creo que a lei de prevención de riesgos laborales non existe no Concello, porque senón o traballador asinado o delegado de prevención pois está incumplido, total, está de vacacións, pero que sepa que ten riesgo ainda que estea de vacacións. Que siga por experiencia. Bueno, pero ainda que estuvera, porque desde logo, se non está de vacacións, eu está sordo, mira, porque dentro do local non se pode traballar daquela maneira, como tenes puro, que había un ruido que era tremendo. Entonces, hasta incluso que esta realidade non tendría que ter tapóns ou cascos, habría, por si ten que haber algo de EPIs aí. Pero se non as obras que non coincidan coa jornada laboral. Eso ten que, eso non pode ser. Eso é un traballo tercermundista. Tomamos nota, gracias. Miguel. O tema da munición de petelos, que parte... Bueno, hai proxecto, feito. Sí, sí. Está en Lugares. Bueno, creo que chegaban hoxe. Estaban Chegaban hoxe, os proxectos de todo o que se leva a Diputación chegaban hoxe. A partir de mañá poden consultar os proxectos. Que parte se vai a comprar? Vamos a ver, eso pode explicar o mellor Luis. O lado do multiusos, desde o multiusos hasta a Casa de Eduardo, vale, sí, esa parte de toda esa parcela. Parte do monte, parte do monte, donde aí vai a hacer os apartamentos. Vale. Bueno, pues miramos o proxecto e... Depois vamos a mirar o proxecto e sabemos, pero bueno, o proxecto. O vir para acá, están cortando a erva no Centro Cultural de Torroso os funcionarios municipais. Non habrá dinheiro na Comunidade de Montes para pagar isto. Pero eso non ten sentido. Non sei... Non ten sentido. Xa se falou unha vez e non pode ser. O sea, un centro cultural que non ten dinheiro vale, pero unha Comunidade de Montes que ten dinheiro, que galla, seguramente que se pasaron das tempo. Bueno, entendemos, ¿no? Unha queixa dun veciño, estábamos sobes as 8 da noite cortando as cunetas na zona do cemiterio municipal indo hacia o Concello, ¿no? Pois a ver, esa rectiña que hai aí había moi mala visibilidade e aquilo estaba moi mal indicado. Aquilo había medio néboa, medio... Era un pouco perigoso o asunto. Eu creo que esa xente ten que ter un pouco de control. Non sei, eu pago para vos, non é cuarto, non é cuarto. Si está sempre la placa calculadora... Claro, eu creo que a veces están traballando e queren tajo, pero a veces hai que ter cuidado porque se hai néboa e a cosa está complicada, pois a mellor un perigo máis que outra cosa, que unha solución. Tanto que temos traballadores 20 son, non? Da Diputación. Van a empezar pronto, Miguel, tamén, que sepades que aumentan as brigadas dentro de 15 días, sí. Pois que teñan un pouco de sexo, que a veces eu creo que non se ven na reconta porque queren facer para diante e a veces é un perigo. É mellor deixalo para outro día, para o día seguinte ou cambiar de sitio. Depois das obras que dese proxecto, do tema da moción, un pouco para que de constancia, a mí un veciño me comentou que no camiño, en Dornelas, o camiño que vais a Fonte das Balas, a mí me comentou así, que cae un muro tamén aí. Das Balas. Fonte das Balas. Eso non é pola brea? No, eso é de los cascos, é un camiño de terra onde posa moi estructura. A mí comentaron que caerá por tamén un muro, non sei ata que punto, pero digamos que para meter en ese é non fundamental. Que de... Creo que non é de terra, iba baixo, o número está de nada. De todas maneiras, estes últimos anos, bueno, isto pasou moitas veces, non? Creo que ya tiene unha reflexión coa corporación
que a verdad que nadie fai nada, O sea, que eu creo que falta que lle vayamos a rastro que nos chamen, o sea, nadie retira un gramo de terra, e todo o que cae ao camiño ao final son propiedades. En un momento dado, como, bueno, porque se non é moito, pois o Concello fai, pero un momento como este, que non dábamos, sabes? Tú crees que alguén dice, vamos a botar unha man porque é o noso alado? Nadie. Non hai un solo veciño que era sábado, que era domingo, que a veces está máis xente na casa, que digas, vamos a botar unha man porque ao final é a propiedade miña que me cae. Nadie. Nadie.